Ola a todos. A paixón que demostran algunhas persoas pola nosa música resulta realmente sorprendente. O home que imos coñecer esta noite chamase Xaquín Míguez, máis coñecido como Xocas, é un exemplo perfecto disto, porque el namorouse da gaita cando era apenas un cativiño, era tan pequeno e tan miúdo que seu pai, que era gaiteiro, e súa nai non querían que tocase a gaita porque tiñan medo de que enfermase, pero o rapaz non se resignou e con 10 anos formou o seu primeiro grupo e asinou o seu primeiro contrato para unha actuación. Desde aquela nunca o deixou, nin sequera cando tivo que marchar emigrado con 14 anos a Brasil, nin despois, cando percorreu o mundo Estados Unidos, Canadá, Inglaterra, Francia, as Bermudas, sempre acompañado pola súa gaita. Un día decidiu volver a casa e anos despois instalouse en Pazos de Borbén, na súa casa natal, e montou o seu primeiro taller de artesán. Quería iniciar unha nova etapa e así o fixo, buscou, investigou, experimentou, fabricou novos instrumentos, novas técnicas de facer palleta e, iso sí, seguiu tocando, sempre. Claro, con tantos anos de experiencia, é un mestre auténtico. Así que esta noite imos vir ata aquí, hasta Pazos de Borbén, para pasar este alalá, para aprender, para escoitar do mestre Xocas. Deste home que hoxe toca orgulloso a carón desta escultura que lle regalaron, imos aprender efectivamente moitas cousas, xo veredes, pero quizáis a primeira lección é que un pode atopar a plena felicidade sen ir moi lonxe do lugar no que naceu. Aquí nas Muras, en Pazos de Borbén, foi onde naceu Xaquín, e foi tamén aquí onde desde moi pequeniño tivo a premonición clarísima de que el había ser gaiteiro. Esa súa inquietude levou a ser hoxe un dos referentes da música tradicional e o mellor embaixador porque alá por onde foi sempre levou a súa gaita. Pero Xocas, ademais de tocar a gaita, compón, é artesán e mestre, un mestre xeneroso que lle gusta ensinar todo canto sabe a quen llo pida. Ademais, forma parte de xurados en certames de gaita, dá conferencias e colabora en todo o que pode, ali onde o chaman. A súa é unha paixón inesgotable que xa naceu canda el. Non dormía no berce porque escoitaba tocar gaitas. É o meu, é un noso. Para min é a nosa insignia. A insignia de Galicia para min é a gaita. Eu cuido que morrerei coa gaita na man. Xocas bebeu da tradición máis pura, aprendeu a acariñar unha gaita mirando e escoitando a seu pai. Sen embargo, sabe que a música tradicional necesita topar novos espazos e nunca deixou de buscar tamén nas pezas que compón. Un día ocorreuselle que unha gaita e un piano podían bailar xuntos e falou co seu amigo José, compositor e mestre. Pareceulle moi boa idea e fíxolle os arranxos para este tema. É precioso. A combinación de gaita con piano é algo que non é o máis habitual dentro da música, digamos, rigurosa de conservatorios. O que pasa é que coa labor de persoas como Xocas que están intentando alzar este instrumento ao nivel que se merece, pois nos achegan a nos repertorio como que acabamos de escoitar. Entonces, claro, a súa enquedanza e un pouco a amistade pois fixeron que salga este arranxo e que nos achegue unha gaita con un piano que non quede só regalo a que son labores puramente de música sinfónica ou clásica de concerto. Es que as gaitas hai mellores gaitas agora tamén que antes. Sí. Mellores gaiteiros que antes, con máis técnica, vaya. Hai rapaces novos que dá gusto oílos tocar. Estou por aí de xurao en algúns sitios, entre algúns no Auditorio Reverano Soutullo de Puntareas, se levou aí moitos anos. Ahora mesmo me parece que son o máis vello deles todos. E a xente que vai ali a defender eso ou a concursar, bueno, como que fan cousas que... As novas xeracións cada vez tocan mellor. Mellor. E máis, estudian, saben música, e defenden algo que era increíble tempos atrás. O cual, o meu aplauso para esta xente porque o merece. De vez en cando acordaste de cando tiñas
7 anos, 8 anos, e diste, mira, eu era moi pequeno, pero mira que razón tiña, mira como sabías o que querías. Un gaiteiro percibiu desde moi pronto? Non, ademais, aí non había dúbidas, era así, tiña por diante o de tocar. Está claro, eso túveno sempre claro. Iso un adivino pronto, eh? Sí, nótaseme. Nótaseme, sí. Bueno, neste lugar, en esta casa, escoitouse tocar gaita dende sempre. Teu pai e tua nai non querían que tocaras a gaita. A ver, eles pensaban que tocando a gaita, sendo eu tan pequeno e tan delgadiño que era, que me iba a facer mal. Entón, daquela, falaban, no, que soplar pódese dar do peito, é como se falaban eles, podía enfermar. E eu, aí sí que non lle obedecí nunca, é certo. Toco desde que sei soprar, as agachadas ou como fora. Pero, como non lle comía, entón eu casi... Fixeche folga de fame. Non cheguei a facer folga de fame, pero dicíalle que se non me deixan tocar, non lle como. E, bueno, mira ti que error máis grande, pero... Pero teu pai era gaiteiro. Sí, e que chama a atención, especialmente tendo en conta que teu pai era gaiteiro, que ensaiaba na túa casa, que na túa casa había música. Foi os Sairiños de Pazos, tiñan un grupo bastante completo, daquela dicen que eran uns dos mellores, foron famosos, os Sairiños de Pazos foron moi famosos. Bueno, hai xente que ainda recorda. Hai unhas fotos por aí que están as bodas de teus pais que tamén había música. Tamén había música. Hai algunha que aparece afinada a miña nai, falar de miña nai é normal que nótaseme que, en fin, era algo extraordinario, sin despreciar a nai de ninguén, pero algo extraordinario. Meus pais eran un fenómeno de personas que xa estaban moi adiantadas no tempo, moi adiantadas no tempo. E daquela estaba meu pai cun acordeón e a miña nai cunha pandereta. Pero o meu pai tocou sempre a gaita. Eu non deixei da miña idea nunca. De feito, como había un baúl grande, cheo de instrumentos,
E eu, mira que grande era, que non tiña forza para levantar a tapa do baúl. Pedíale a meus primos que me axudaran. E entre os tres levantábamos a tapa, sacábamos un acordeón, por certo que era pequeno, e tampouco tiña forza para abrir e cerrar o fuelle. Puña o meu primo por un lado e eu polo outro. Empuxábamos e tirábamos. Pero eu sempre polo sitio dos botóns que estaban as notas. Colleche unha vez a gaita de teu pai? Collín varias veces. Se É o que te quería. O que pasa é que eu non podía con aquilo porque me levaba moito aire. Estou falando moi pequeniño, moi pequeniño. E logo, despois xa, meu avó axudoume un pouco e había restos de gaitas. Había un punteiro que estaba afinado en ré, pero tiña os buracos tan gastadiños que os dedos xa casi se me metían para dentro. E entonces montaron unha gaita. Teu avó foi? Meu avó axudoume. O que non tiña era o fol. Entonces foi a afinada a miña avó, dixolle a miña nai, mira, vas a Vigo e mércalle un fol ao rapaz, porque senón éche peor. E el quere tocar e hai que tal. Canto sabía tua avoa? Sí, moi bons. Aquela gaita cambiouche un pouco todo, porque, claro, a partir de aí xa tiñas gaita. Empecé efectivamente, entón xa tiña gaita, cando tiña alrededor de 10 anos, formamos o primeiro grupo. E foi a primeira vez que toquei diante dun micro. Bueno, era un cachopo así de grande, non? Como sabemos, e unhas bucinas que resoaba por todo o pobo. Despois de tantos anos que nos xuntemos para facer unha peciña, aunque sexa daquela maneira, pois é moi agradable. Sin desligarnos nunca, sempre xuntos, é unha palabra que uso eu, sempre xuntos. Nos, a familia, os amigos, que no meu caso non podo presumir de nada, pero de moita xente que me quere ben e amigos, sí, polo mundo inteiro. E iso dache vida, faite vivir, sí. Con cantos anos marchache polo mundo adiante? Con 14 anos. 14 anos. Como eu con 15, non? 15. Non cumplidos? Eu cumplira 14 en San Xoán, en setembro, tira para Madrid. Cada carta que recibía da miña nai ainda choraba, viñan as lágrimas. E a carta leía, e sempre me caían as lágrimas. A súa idade, en fin, que era unha idade que... Pero eran as circunstancias que había. Pudo ser positivo porque nos fixo axeitados, de maneira que rompéramos para diante. A xuventude agora está nun plan máis cómodo, máis... E lle dían casi todo feito. Nos tuvemos que facelo empezar desde cero. E os tempos difíciles aqueles. Pois viñamos para aquí e tocábamos aquí, porque o noso lugar de ensaio era aquí. E foi unha cousa que nos ilusionaba, que nos gustaba, que matábase así moito tempo morto. Lembrades canto cobrábamos? Na porta da tenda? Canto cobrábamos? 45 pesetas. Eran 15 para cada un, lembrades? Foi a primeira festa que contratamos foi a Branca de Borbén. E a Xunqueiras, tamén fomos a Xunqueiras. Bueno, os Reis... Que iba meu pai comigo por si me cansaba eu. Claro. Tiña 8 ou 9 anos. Claro. Entón iba meu pai comigo, por se eu me cansaba de tocar, relevaba él. Sí. Andábamos polos camiños, de casa en casa, íbamos... E dábamos diñeiro, dábamos convidábamos. Galletas, rosquillas... De todos xeitos, nós desde aquí hasta Soutomaior a andar, sendo tan pequechos. Fomos a unha misa de Santo Anxo da Garda. A facer a misa e a festa a noite. A misa e despois a festa. Xantamos ali,
Despois veunos a traer despois para cá. O cura faloulle que era o coche que viña a traer a orquestra. Sí, sí. E resulta que era un Rolls Royce. Eu mirei aquel coche negro con uns guardabarros largos e aqueles faros tan tal. Non me quero imaginar chegar a casa nun Rolls Pero eso pensámoslo hoxe. de gaiteiros. Uf, Mi madre, se eras un neno enclenque, ese día claro. levedaches. Levedea subiu como a espuma. A gaita douche moita felicidade en ese momento. Total, e sígueme dando, apórtame porque eu sinto. O sentimento non se mide, non hai con que medilo. De feito, a todas as persoas que construen instrumentos galegos, e digo todos, e os que os manexan, as xentes que tocan, eu teño que estarlle agradecido porque fai parte da miña vida. Vivir isto aquí, vivímoslo todos, como que che dá vida, pero se o vives desde afora, en tantos países como tuve a sorte de estar, sempre coa miña gaitiña galega, desde afora salenche as vaguas. Desde fora síntese moito máis. Moito máis. Imos ir por partes, porque o primeiro sitio que foches foi a Brasil, a Bahía, a Salvador de Bahía, emigraches con 14 anos. Por que? Quen tomou esa decisión? A ver, meu país estaba lá. A decisión casi foi a meu pedido. Imagino que para túa nai e para o teu avó sería duro, porque eras fillo único, estamos falando. Claro. Tan duro foi que tuve moi mala sorte. Isto casi nunca o nombro, pero eu tuve a mala sorte que perdín a miña nai estando lá, e iso o tesouro máis grande da vida. Guau, eso é tremendo. Mira, nese viaxe, vamos a falar da parte un pouco máis alegre Nese viaxe foi tocando a gaita no barco. Sí. E levaxes un susto tremendo, porque pensaches que alguén se iba a quitar a gaita. Sí. Pois... Ibas ti solo? Sí. Ibas ti solo no barco? Resulta de que rompín a chave do camarote. Pero un camarero ocurriuse dicirme que se me iba a quedar coa gaita en troques da chave. Para min, o resto do viaxe, non lembro cantos días foron, pero foi xa chorando. Despois, ao chegar aí, desembarcamos e tal, todo moi ben, se me estaban esperando, como é natural, e cando eu comprobei que non me quedaban coa gaita, bueno, feliz outra vez. Sí, que alivio. Sí. Que alivio. Sí, certo. Pobre, vaya viaxe de hecho pasar. Sí. Vaya susto. O resto do viaxe, sí. Mira, e cando desembarcaches en Bahía? Bueno, ali xa era outro tipo de vida. Naquel momento había moitos españoles, moitísimos, miles de persoas de aquí, de preto, desta zona de Pazos. De Pazos de Borbén emigraron moita xente a Bahía. Moitísima xente. Eu vime sempre moi arroupado. E logo meu pai e máis eu montamos un negocito para tratar de mellorar, E, bueno, así nos foi. E logo, a miña volta para cá, pois iso, despois viaxando seguido. Mira, pero algo che quedou. Porque eu sei que cunha pandeireta nosa podes tocar un ritmo de samba e o mellor hasta me podes cantar algo, ou non? Pouco, pero a ver que me recordo. A ver. Tócase ao contrario, tócase con esta man aí, e logo frénase por dentro para facer dous sonidos distintos. Sería isto e isto. Ahora, coa combinación da man dereita e o frenado da esquerda, podemos facer isto. Sería: eu nací para o samba, no samba me criei, que non goste do samba, o suxeito non é samba da miña terra, deixa sentir mole. Ai, que cosa máis bonita, cántame outro cachiño, que me gustaba moito. Ai, Bahía, Bahía que non me sai do pensamento allá. Pequeniños, porque así non chupamos moito. Non chupamos moito, pero se as cámaras están todos para ti, non hai ningún problema. Despois da súa etapa en Brasil, Xocas regresou a Galicia, pero por pouco tempo volveu a emigrar. En Inglaterra formou un grupo de gaitas co que percorrería o mundo: Canadá, Estados Unidos, as Bermudas, Libia, Malta, centros de actuacións nas que, por suposto, coincidiu con outras grandes figuras da música galega, porque Xocas sempre andou rodeado de música e de músicos ali onde estivera.
Que botabas de menos, Ana? Daqui? Sí. Eu creo que todo. Cando tes unhas raíces e son boas, eso non se borra. Que ten a terra, que tanto tira? Claro. Volveches e instalaxeste en Santiago. Pois sí, collín un barcito ali en Santiago, que ainda existe, porque... Podemos facer un pouco de publicidade. O bar síguese chamando Orella un pouco desde a época que ti estabas, non? Sí, ali quedou o nome, sí. Pois aí foi cando conectei con Basilio Carril, con moitísima xente, os da Tuna... Polo teu bar pasaba xente relacionada coa música desde todos os ángulos, non? Toxos e Froles, todo de Ferrol, de todos rapaces e rapazas aí viñan, a veces viñan tantos que cerrábamos a porta, tocábamos e bailamos hasta en riba das banquetas. Viñeches para aquí e iniciaches unha etapa tamén nova que foi a do papel de artesán. Pensei eu, pode haber unha cousa bonita para min que sexa tocar cunha palleta que eu fixen ou podendo ir máis alá, facer unha gaita, tocar cunha gaita que eu poida construir. Pois sí. Desa primeira etapa son esas 3 gaitas que fixeches, que son pezas únicas. Naceu, esa non ten anelas ni nada, é pobriña de todo. Non está torneada esa? Non, ainda ten a roupa que naceu con ela, que é a casca. Quixen facelo cunha machada, de feito aí non hai máis que por a parte de fora cunha machada. O punteiro tamén está rebaixado por a parte de adiante cunha machada. Ainda tiña algunhas follas, que eso sí que non existen porque caíron, porque ainda tiña algunhas follas que eu traballei con todo cuidado, porque a miña idea era, dice, como empezaron os nosos primitivos? Con que ferramentas contaban para facer os seus instrumentos? Desa gaita namoráronse moitos gaiteiros. Un deles foi Moxenas. Sí, Moxenas viu por aquí moitas veces. El cada vez que podía viña aquí. De feito, teño aí moitos recordos. E mirou eso e díxome: Xocas, tes que facerme unha gaita destas, aunque teña que atracar un banco. Dixo, home, non fará falta tanto. E ao final, pois, comentámoslo cos compañeiros e tal, e pareime, fixenlle unha. Entonces, este home, Moxenas me refiero, cando se lle entregou a gaita, o home rompeu a chorar. Foi certo. E logo el quería levar, cando morreu, quería levar no cadaleito. Convencérono, bueno, falaron, home, para que os demais a miren, porque tal, aunque non ande por aí, pero búscalle un sitio que estea, tal. Al final convenceron, pero el quería levar. Estas gaitas despertaron o interese de moitos gaiteiros e por iso seguiu construindo para el e para amigos que saben do seu gusto. A súa faceta de artesán é impresionante. Empezou facendo un torno de madeira, pero pouco a pouco, para cada necesidade, foi creando unha innovación.
Todas as máquinas e ferramentas que ten ideou nas el, e discurre, sen abandonar nunca a tradición, creou aparatos que aforran tempo, esforzo e que demostran unha gran xenialidade. É un regulador de frecuencias, pois temos a velocidade que necesitamos. Pódese traballar que incluso se contan as voltas. Pódese tornear unha velocidade máis, pódese pulir hasta casi un avión. Iso é ao mesmo tempo que xa no momento está parado. O proceso da palleta é moi lento porque é todo feito a man e como que nos leva moito tempo a facer palletas. Entonces, eu reunín unha cantidad de cousas que tiña separadas neste pequeno trasto, nesta pequena maquinucha, que non é máis que o que estaba facendo, pero por separado. O que busquei foi cortar o tempo máximo e, aparte, busquei a perfección dentro do que se pode chamar a perfección. Entonces, daqui temos que sacar 7 trociños de cana. E o que fixen foi un pequeno aparatito e damos aí e automáticamente xa temos as 7 seccións nun momento. Non hai pérdida de tempo. Para rebaixar, marcámola e quitamos a mitad con unha navalla. Moi fácil. Pasa por 2 cuchillas e, como vemos, queda galgueada. Entonces o que facemos é colocala aí, que senón nos se va a escapar. E rebaixámola, e isto é unha boa axuda. Entonces, estamos nesta fase. Sería a cana, sería a sección, e agora estamos por aquí, sería doblada a 35. O que facemos é meterlle unha cinta, entra aquí, damoslle a volta, entra aquí, xa quedan 2 planos rectos. Fáltanos rebaixar para que isto quede a cero. Sería isto. Xa temos aquí para non perder o tempo. Aplicámoslle o tudel e suxeitámola con un fío provisional. Agora quédanos enfiar para a montura. E o que facemos é embobinar, pero con rapidez. Unha vez embobinada, aplicámoslle entonces o que é a presilla, o xugo. O que che produce unha ledicia é a cantidade de alumnos que ves que traballan ben e iso paga a pena. Descargo xa. E agora xa nos fai a curvatura. Esta é a palleta tradicional. Dícese por un lado que na fixo e por outro lado dícese a tonalidade que ten. E logo, no seu momento, ocorreuseme montar o que é a palleta de chaleco, que é a mesma palleta, pero en vez de levar o que é o xugo, a abrazadeira, leva un chaleco que é enteirizo, queda como moi forte. Isto é o que se fala da palleta de chaleco. Unha vez terminada a palleta, debe afinar en sol sostenido lá, facendo 3 sonidos. O primeiro, moi suaviño. O segundo, que corvexe, que carraspee. E o terceiro, cando se lle apura a potencia do aire, que a saque limpio, e aí é cando se mide xustamente no diapasón, que sería máis ou menos isto. E despois disto pódese comprobar que metida nun punteiro, pois funciona. Desde esa túa primeira etapa de artesán, agora, as cousas evolucionaron moito. Pero sigues buscando, sigues pensando, sigues dándolle voltas. Estou pendiente tamén de tocar con 2 punteiros pero sobrepostos e a todas as notas, é dicir, poder facer unha
un instrumento cual toques a dúo, porque con dúas gaitas que afinen en dó podes tocar un en dó e outro en mi, por exemplo, e xa tes o dúo aí e faz cousas, non? Combinacións. Eu aportei algunhas cousiñas, teño a palleta de chaleco, que tal, teño un pouquiño a válvula que vai dentro, que non se ve, pero que é unha válvula real, non é de nome, é unha válvula real, e algunhas cousiñas máis que teño por aí, que agora mesmo estou tamén con un tema de un punteiro, unha innovación, porque nós sempre temos os problemas se a humedade no inverno normalmente baixa a tonalidade un pouquiño e no verán sube. Entonces, o que se me ocurriu, que estou nelo ahora mismo, é estos tres buracos, ese e este, abren e cerran según o que se necesite. Vese perfectamente que hai un cierre e vese que sube ou baixa a tonalidade, sin a necesidade de tocar na palleta, nin abrir, nin cerrar, nin subir, nin baixar. Isto, sin deixar de ser tradicional, porque aí está o punteiro é o de sempre, pois facilítanos moito. Estou nelo. No seu taller, no lugar no que naceu e rodeado polas persoas que quere, Xocas atopou o seu paraíso. Canda el vai sempre a súa inseparable Monchita, a muller que sempre o axudou. Tamén o acompaña a Moedo, onde ensaia cada semana coa coral. Boas tardes, familia. Buenas. Estamos... Joaquín. Xa está no clavado, xa. Está aí perfecto. Este é outra das actividades de Xocas. Tamén lle gusta cantar. De feito, xa o vimos cantar antes aquel enaquiño de samba, pero aquí, na coral, pode esplayarse máis. Airiños, airiños, aires da rexión galega. Somos airiños mellores, os aires de Pontevedra. Monte do Castro que escoitas, dos que emigran tantas queixas. Fillos que se van, que volvan ledos pra terra, cual entranzados airiños, de Pontevedra. Moi bien, moi bien, moi bien. Bueno, poñen interés, é unha cousa que empezou a danada e si hoxe eu estou orgulloso de como vai a cousa e, en fin, pois, para o pueblo de Pazos de Borbén isto é o Ayuntamento pois é un orgullo ter unha coral e con el moitísima amistad, que é un home polifacético, o sea, que toca a gaita divinamente, é un home que canta tamén moi ben, mete voces, e incluso teño un grupo tamén que se chama Os Quintela, un home que é moi traballador, moi luchador, moi buena persona e moi bon artista, moi bon artista. Mira, volvestes para Pazo de Borbén, Sí, con pude. Conchita, que é a muller da túa vida. Sí, e a miña compañeira hubo sorte por parte miña, porque é unha boa persoa, é unha boa compañeira, unha boa muller, é boa nai, boa... E é moi guapa. Todo. Bueno, eu vexo así, eu vexo Guapa. así. Estou feliz total. Quérolle moito a isto.
Que viñas buscando cando viñanches pa aquí? Que querías? Vivir donde nacín. Conquerir poder... A ver, hoxe estou liberado laboralmente. Non me sobra nada, pero chégame o que teño. Entonces, comelo tranquilo. Estar no sitio onde estás a gusto. E a miña paisana tamén está ben, está a gusto, está comigo, está a gusto. Os fillos igual. Regalaronme unha netiña, que se chama Antía, ten agora 2 aniños e algo. Xa pregunta onde están as gaitas para ir a velas e tal. Espera, non teño servilleta, pero recolloche así, eh? No, con razón, con razón. Ten razón porque... Os netos acaban con un. Pois sí, e non é para menos, porque o avó xa ven a neta unha posible afeccionada á música e a súa herdeira. Ademais, a familia é para ele o máis importante e se está orgulloso de todos os logros musicais, máis o está dos seus. Os fillos non conseguiu inculcarlles a súa paixón, pero sempre están ao seu carón, apoiando sendo os seus fans número 1. E a súa muller, Monchita, non toca nin canta, pero está desde hai anos desempeñando un papel moi importante. Que isto é moi fácil de facer. O que é un pouquiño máis complicado será colocar o sitio das parbuxas. Isto é unha parte do fol. O primeiro que fixen, desfixen un para facer outro. Para saber facelo. A primeira non era unha gaita do meu marido, senón era unha gaita que el tiña de antes e quixemos cambiarlle o traxe. Deso fai moitos anos. O mellor 40 anos. Pero agora os corto polo patrón sin problemas. O diseño, os gustos... Pero bueno, o diseño tamén teño que contar co marido. Non pode ser solo cousa miña, porque ten que gustarte el para poder despois montar as gaitas. Colabora en todo, en isto tamén. Ela cose moi ben e despois repasa todo a man. E queda bastante axeitado, sí, non hai dúbida. Aí está. Listo, xa está. Eso está... Estes son os bodoques que están feitos e colocados. Esta sería a vara que ten os flecos que lle dicen os farrapos, non sei por qué, pero bueno. Monchita ponlle a roupa, viste con esmero o que tamén Xocas construiu con todo detalle. Nesta preciosa gaita tallada con anelados de prata vese claramente a delicadeza de cada peza, algo que só se consegue con moitas horas de dedicación. Isto sería a ronqueta, sería o ronco e sería o punteiro. E agora xa temos a nosa gaita galega aquí, máis ou menos é isto. Os Quintelas de Redondela, pois, son moi vellos. Ese é un grupo que eu conocín de rapaz. Cheguei a tocar algunha peza con eles, con o Final Luís, que levaba ese e tal, e hai 2 componentes que ainda son verdadeiros. E algunha persoa dixo, eu quero montar os Quintelas outra vez. E ligámonos, non sei, van 4 ou 6 anos, xa non sei agora, desde que empezamos.
E eu lle axudo no que podo. Ti sigues colaborando con aqueles que che piden, non? Pero a ilusión por tocar permanece. Sí, permanece. Pois unha ilusión de 70 anos. Bueno. Que na pillara. Non sabes os que me quedan aínda para tocar, Digo, de 70 hasta ahora. Sí. Digo, hasta ahora. Xa durou 70. Daqui para diante... Outros 70. Solo se non podo. E senón, a laboura é que non pode facer unha cousa, pero indícalle aos demais. E sigues facendo algo. Que hai moito neno e nena tocando gaita hoxe. E no pouquiño que eu sei ou no pouquiño que eu poida, altruistamente vou indicar a xente. E se unha persoa quere ou gustaríalle facer algo respecto ás gaitas, respecto a tocar, respecto ás palletas, eu estou aberto para, como sempre. Nada de tapuxos, ni nada de escondimentos, ni nada de nada. Porque cando eu nacín, xa había gaitas. E xa se facían gaitas. E aquí ninguén de nós somos os. Do que hai, transmitiremoslle aos demais e de boa maneira. Que hai algún crío ou cría que quere facer algo ou tocar algo tal, a mellor non ten diñeiro, non ten posibilidade tal, pois non, axúdalle, fai algo. Ese é o meu plan, foi o de sempre. Tocasme unha peza para acabar? Unha das que compuxeches ti. Cando colles unha gaita, darlle vida co teu alento. Porque instrumentos hai moitos, maneiras, tal, pero a gaita é algo que o colles contra ti, como un neno, e aprétalo e vívelo, quéntala e darlle vida co teu propio... Eso é algo que hai que sentir. Un placer.